As obras veñen a ser un complemento da actuación realizada hai aproximadamente 2 anos e sufragada pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, que posibilitou a remodelación dos andeis e a fachada do edificio. Cun custe superior aos 270.000 euros, as obras teñen como finalidade a estabilización do inmoble e a mellora das súas condicións interiores. Vai a permitir tamén unha remodelación das condicións interiores, vai a posibilitar tamén unha mellora da eficiencia enerxética da climatización dese edificio, vais a sustituir, a inertizar unha caldeira de calefacción antigua e vais a sustituir por unha nova caldeira con enerxías renovables e dándolle unha maior sustentabilidade a ese edificio e, por outra parte, pois vai a supoñer unha mellora nas instalacións interiores para darlle un maior confort aos usuarios, así nos lo trasladaba a conselleira nunha entrevista reciente con ela a través de videoconferencia. Dende o Goberno municipal confían en que as obras que se executan actualmente poidan estar rematadas antes do previsto e así entrar en servizo antes do remate do verán.